Primeiro, o Goberno do Partido Popular abandonou o proxecto de reforma integral da Lei do Aborto. E agora, dun xeito apresurado, a través dunha proposición de lei orgánica, pretende modificar un só artigo, o que fai referencia ao permiso das e dos seus proxenitores para as mulleres de entre 16 e 18 anos, obrigándoas a ter o seu consentimento. Esta nova contrarreforma apresenta o Partido Popular ante unha nova cita electoral co obxectivo de contactar ao seu electorado máis ultraconservador e retrógrado, usando os dereitos e liberdades das mulleres como moeda de cambio para tentar gañar unhas eleccións. Non podemos esquecer que este goberno ten a responsabilidade de garantir os dereitos da cidadanía, tanto os civis como os culturais, os sexuais e os reproductivos. Nos non esquecemos, o goberno do Partido Popular sí. Por iso, este novo ataque aos dereitos das mulleres fará que as mozas en situación de vulnerabilidade teñan que optar pola clandestinidade, coas graves consecuencias que isto pode ter para a súa saúde. O Partido Popular pretende impoñer dese permiso aos seus proxenitores e proxenitoras para interromper o seu embarazo en todos os casos e situacións, incluso nos casos de violencia intrafamiliar, desamparo ou desarraigo. O ano pasado, a porcentaxe de mulleres entre 16 e 17 que abortaron foi do 3,60%. Das tales, tan só 12,38% puideron non informar aos seus pais e nais por atoparse nas situacións difíciles que describíamos antes. É dicir, o aborto de menores en consentimento representa o 0,44% total. Nestes casos, as mozas tiñen moi boas razóns para non querer comunicar a súa situación aos seus pais e nais, porque lles teñen medo, incluso físico, ou porque están seguras de que van ser obrigadas a ter ese fillo ou filla por razóns de índole religiosa. Non esquezamos que as mulleres novas sí poden decidir nos seguintes casos. Poden manter relacións sexuais a partir dos 16 anos. Teñen responsabilidade penal desde os 14 anos. Poden casar desde os 16 anos. Poden traballar desde os 16 anos. Poden mercar fármacos en receita desde os 16 anos. Tamén a pílula poscoital. Pero non manter a capacidade de decidir sobre o propio corpo, sobre os seus dereitos sexuais e reproductivos. Para as organizacións feministas, partidos políticos e sindicatos que integramos a Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto e para todas e cada unha das persoas que estamos aquí, esta contrarreforma do Partido Popular é inadmisible e, polo tanto, seguiremos ás rúas todo o que sexa necesario, como fixemos co anterior anteproxecto de Gallardón, para evitar que se xoguen cos dereitos e liberdades das mulleres, especialmente das máis vulnerables, as mulleres máis novas. O que ten que facer este goberno é investir en educación, en saúde sexual e en prevención, se o que realmente quere evitar os embarazos non necesarios, e obviar que as mulleres temos dereito a decidir sobre a nosa sexualidade, sobre os nosos corpos e sobre a nosa maternidade, con independencia de cal sexa a nosa idade. Seguiremos nas rúas até que non protiren a reforma. Aborto libre e gratuito na sanidade pública. Nos parimos, nos decidimos, non imos consentir ningún paso atrás. O noso corpo, a nosa decisión. Nos parimos, nos decidimos.